A nave de Cerqueira xa é propiedade do Concello de Ribeira. Esta mañá formalizouse a compra da nave situada en Bandourrío por €500.000 e destinarase a espazo multiusos. O Concello de Ribeira vén de engrosar o seu patrimonio público. Esta mañá fixose efectiva a compra da antiga nave de Cerqueira situada no barrio de Bandourrío, finalizando así un proceso no que se investiron moitas horas de traballo e €500.000. Iso se damos un paso moi importante, un paso cara adiante para a recuperación do patrimonio industrial, do patrimonio arquitectónico, do patrimonio histórico de un barrio como é o barrio de Bandourrío e, por ende, pois de todo o Concello de Ribeira, non? Creo que, tal e como falábamos esta mañá, mentras facíamos a sinatura na notaría, foi un expediente longo, foi un expediente complicado, porque comprar unha factoría que ademais ten unha concesión, pois non é comprar calqueira outra cousa. Ten as súas dificultades, as súas particularidades, e neste sentido eu quero mostrar todo o agradecemento aos técnicos municipais que foron, desde logo, pois os grandes protagonistas en poñer en marcha, como digo, un expediente con moitísimos informes. Esta mañá efectuouse a compra desta nave con 502 metros cadrados de superficie despois de asinar na notaría esta transacción. As portas pois estarán abertas xa para todos os ribeirenses, esperemos que poidamos comenzar canto antes pois o que son as obras aquí dentro, unhas obras que, como sabedes, pois se van a estructurar pois no que é a parte da vivenda, na parte superior, con esa musealización que era un requisito imprescindible para que o Plan de Sostibilidade Turística puidese deixar o uso dos fondos deses €500.000 que vimos de facer, pois, de ingresar, non, no que é a Conservas Cerqueira pola compra deste inmoble. E, ademais, pois, este edificio, este inmoble, pois é o eixe tractor, o eixe principal do que é a edil de Ribeira, esa edil que se aprobou pois recentemente e que a partir de aquí, a partir de hoxe, pois vai a ter pois Cerqueiras, como digo, como eixo central. O futuro da nave está xa definido, xa que se destinará a espazo multiusos. Espacio sociocultural, un espacio pois dedicado ao ocio, ao lecer, a disfrute das asociacións, a disfrute da veciñanza, dos nenos e nenas, e que aquí pois creo que o espacio é un espacio, aparte de ser impresionante, ser un espacio bonito, un espacio que está coidado, que ten pois unhas cerchas que son espectaculares, que están nun estado ademais pois moi bo. Creo que ten pois moitísimas oportunidades para poder facer aquí un montón de actividades. Polo tanto, benvido a Ribeira, este novo edificio de Cerqueira, que desde hoxe é parte de todos os ribeirenses. Compra que se pechou por €500.000 logo do acordo acadado con Cerqueira. Que se fan con cargo ao Plan de Sostibilidade Turística e que, ademais, hoxe, pois, con esta compra do inmoble, aumentamos xa o que é a porcentaxe de execución dese Plan de Sostibilidade Turística que, como todos sabedes, ten que estar rematado no mes de maio. Un plan no que vamos a sacar a licitación, pois, ou hoxe ou mañán, esa obra das Carolinas, esa obra que vai a ter, pois, casi 150 metros de banco corrido e que vai a mellorar a accesibilidade da playa que está, pois, pegada a Lajareu, que ali contará tamén pois cunhas pistas de baloncesto e un parque de calistenia, e na que pois hoxe creo que tamén se adxudicaba o que é Punta Castro, que vai a empezar pois a obra tamén en un breve espacio de tempo. En actualidade, está a executar o lavadoiro de Penisqueira. Ribeira iniciou o ano licitando a redacción do proxecto de musealización da vivenda anexa á nave de Cerqueira, que ten un orzamento de €11.495.